é un auténtico despropósito e algo moi grave que a capital de Galicia, unha cidade como Santiago de Compostela, cando se produce un pequeno incendio nunha rúa, nun establecemento, nunha casa, da igual, quede totalmente desprovista deste servicio e non haxa ningún bombeiro para atender, non? E o que sai na prensa é que vai haber máis días donde non vai haber bombeiros para atender unha cidade como Santiago. Iso é, creo que, bastante preocupante, non? Nunca tiña ocurrido ata o día de hoxe. Este acordo xa se chegara a él cando o alcalde de Santiago era o señor Bugallo. Só estaba pendente que o señor Bugallo chegase a un acordo cos bombeiros de Santiago e poder firmar o convenio. Levamos 3 anos esperando a Deputación e máis a Xunta. Bugallo pasou, Bugallo se foi, chegou Goretti, leva anos gobernando e segue sin firmarse. Non é un problema da Deputación, onde goberna o Bloque e o PSOE, e non é un problema da Xunta, onde goberna o PP. O problema está claro que está en Santiago, e o vimos esta semana pasada, e oxalá non teñamos que velo máis. Pero non é un problema noso. Por lo tanto, eu que creo que deben facer é poñerse a traballar dunha vez, porque isto pode acabar moi mal, nunha situación de perigo, non?